persoas e unha segunda de aproximadamente 50.000 persoas, que é esta. No barco houve tratamento de varios miles de persoas. Esta é a de Monforte, que foi tremenda, tremenda. Estaban os concelleiros, deputados do PP, e o propio Feijóo tivo que ir por ali recientemente. Non sabía que facer, porque a xente do PP tamén estaba aquí, claro, por suposto. Aquí todo o mundo son cidadáns que son conscientes do que pode suceder, non? Esta era Ferrol, e en Ferrol non hai ningún conflito neste momento de privatización. A única ameaza de privatización que hai en Ferrol neste momento son os centros de saúde, igual que na Coruña e nesta zona, pero non os novos centros de saúde, pero non o hospital. Pero, sin embargo, unha manifestación tamén de varios miles de persoas, e en Pontevedra tamén. En Pontevedra, que, por certo, ni siquiera hai, non hai nada, simplemente hai plans de privatización do hospital e dun novo intereses, creo que ilexítimos, por parte de Telmo Martín, o líder da oposición do PP. Que engaña con todo isto? Pois a curto prazo, moi claro. Os gobernos construen hospitais rapidamente, sin que estes investimentos figuren como endeudamento para o cumplen o Tratado de Maastricht. Inauguran un hospital, obteñen unha rentabilidade electoral importante e pagan os que venen despois, non? E a longo prazo, os grandes beneficiarios, desde logo, son as empresas constructoras, porque obteñen enormes edificios sen correr riscos. O sistema sanitario público, desde logo, é o que perde, paga máis por menos, hipoteca os seus orzamentos por moitos anos, e desde logo a cidadanía que vai ter peores servizos, menos camas, menos persoal e máis problemas de enfermidade. Contra a privatización da sanidade pública temos que implicarnos todos. Desde logo BNG está empeñado, estamos participando, estánse creando plataformas da sanidade pública, de defensa da sanidade pública en todas as áreas. Estamos traballando nelas, intentando lideralas, e temos que todos implicarnos contra a perda e a precarización dos postos de traballo, contra o deterioro dun servizo público esencial como é a sanidade ou os servizos sociais, e que posteriormente iban tocar os educativos. Porque en Inglaterra, que as empresas xa teñen moitísimo, as empresas privadas, os bancos, xa teñen moito investido no que é na área sanitaria, agora, para participar máis na área sanitaria, xa se dixeron ao goberno que querían tamén a tarta da educación. E xa empezaron por aí tamén. Ahora empezan tamén en Inglaterra coa educación, co cual non vos preocupedes, que acto seguido tamén nos aparecerá por aquí. Por iso, por todo isto temos que dar a batalla en